Pregunta de don Antón Sánchez García, portavoz del Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Bos días, señor presidente. Bos días, señor presidente da Xunta. Siga vostede tendo intervencións como esta última e perderá a pouca credibilidade que ten. Si se esconde detrás da utilización deliberadamente manipulada das estadísticas para negar unha realidade, vostede que perderá toda a súa credibilidade. Porque vostede sabe que non é parvo que as estadísticas que falan da tasa de risco de pobreza reflexan que Galicia ten unha demografía que fai que o peso das pensións sexa superior ao de outras rexións e por eso teña ese efecto na tasa de risco de pobreza. É decir, que ao baixar os ingresos medios a mediana do 60%, houbo pensionistas que antes estaban na pobreza e pasaron a deixar oficialmente de estar en risco de pobreza. Pero eso non significa que ca mesma pensión non lle medraran o 31% suministros da auga, o 22% a vivenda, o sanamento e o lixo, o 21% a ensinanza, un 16%, o medicamento, un 11%, e o servicio social e residencia de ancianos e escolas infantis, un 17% de incremento, os carburantes, etc. Todos os servicios de primeira necesidade tuveron un incremento espectacular. E se os salarios baixaron, o desemprego aumentou, señor Feijó, e subiron os precios das cousas que necesita a xente para vivir, comprenderá que vostede, se di que hai menos pobreza hoxe que en 2008, vai a quedar como un mentireiro, verdade? E onte dixo nun acto que non había que utilizar a xente que máis sufre no xogo político, que non había que utilizar a pobreza no xogo político. Eso sí, os seus amigos como Pachi Lucas utilizaban os cursos de formación para desempregados para embolsarse 3.000 euros ao mes como conseguidor. Claro que ese non é o xogo político, é o xogo do PP de sempre, da corrupción, señor Feijó. A vostede, dentro do seu cinismo, deso de que non se utilice para o xogo político, ponendo a venda antes da ferida, no seu gran cinismo se lleve o plumeiro. A vostede só lle preocupa un efecto da pobreza, señor Feijó, o electoral. Por eso se move a última hora para tratar de disimular as políticas antisociais que fixo, señor Feijó, cos efectos sobre os de abaixo que fixo. Os 7 anos... Os do seu goberno foron os anos de maior empobrecemento da democracia deste país, señor Feijó. Díxose nos que tiñamos todos que arrimar o ombro para sair da crise, pero non foi así. Só arrimaron os de abaixo, señor Feijó. 7 anos despois, os pobres son máis pobres e os ricos son máis ricos. As súas políticas foron especialmente duras cos de abaixo. Os salarios máis baixos baixaron e os beneficios empresariais subiron. A suma da cuestión da baixada dos salarios, do desemprego, coa subida dos precios dos alimentos e dos servicios básicos é dramática para moita xente. A pobreza, señor Feijó, aumentou en cantidade e intensidade e cebouse especialmente coa infancia, coa xuventude e coas mulleres. Unha pregunta que quedará na colección das que non contestará, señor Feijó. Canto se incrementou a pobreza infantil e a xuvenil dende que vostede goberna, señor Feijó? Dende que vostede goberna, o único grupo laboral que medrou foi o dos que gañan a metade do salario mínimo interprofesional, que medrou 4 puntos. Un de cada 3 traballadores cobra menos que o salario mínimo interprofesional. E vostede, ademais, por decisións políticas propias, fixo que se destruíran sectores, que se paralizaran sectores que podían crear emprego de calidade e estable e con empregos cualificados. Paralizaron o sector eólico, destruíron un de cada 4 empregos da industria e un de cada 3 empregos do sector agrogandeiro. Vostede perdeu a oportunidade de crear emprego nestes sectores. Este é outro dos legados que vostede vai a deixar neste país. Incluso que haxa xente que, constando oficialmente como empregado, non teña suficiente para poder vivir. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.